Muy buenos días, siendo las 11 y 11 de no sé qué día de abril, Xover Santo, día no que morre Jesucito nuestro Señor. Eu vengo a hablarvos de una muerte también, pero no de nuestro Señoriño, sino de algo. Algo que está vivo, porque si morre ten que estar vivo. Que además de estar vivo, que nos da a vida, como Jesucito nuestro Señor. ¿E qué? Os nosos montes. Os nosos montes e a saúde dos nosos montes é algo imprescindible. Para todas as persoas que vivimos no rural e aínda que non o creades, para todas as persoas que vivides na cidade. Imprescindible por moitos motivos que non vos vou explicar neste vídeo porque solamente teño 3 minutos, pero podedes buscalos no internet. E de que monte en concreto veño a falar agora mesmo? Pois mirade, en Fornelos de Montes, o día 15 de este mes vaise a celebrar un evento, vai haber unha andaina, logo vai haber un coloquio, vai haber poesía, vai haber música, donde pois estarán, por exemplo, no coloquio pois xente como Xosé Lois Vilar ou Adela Figueroa, na poesía a miña querida Miriam Ferradáns ou Anxo Angueira, máis xente, pero para non dicila toda agora. Vou a poñer o cartaz aquí nas miñas redes. Na música pois tamén Antilia, miña querida María Costas ou Toñito de Poi e máis xente que podedes ir a ver. Para que van estar aí? Pois van estar aí para informar a xente do que está pasando. Porque é moi grave que se estean destruindo os nosos montes por algo que se lle chama enerxía verde. Vai ser enerxía verde nas vosas casas, alá na meseta, pero aquí vai ser menos verde. Porque cando un monte morre, xa non é verde. E cando a fauna, que é tan importante para nós, tamén morre, pois todo se volve negro, menos a conciencia de quen o fai. Bueno, atendede. Son suído. Hai que salvar a Serra do Suído. Acudide o día 15 a Fornelos de Montes. A Serra do Suído e tantas outras, porque eólico sí, pero así non. Que vaya ben, que boa falta fai.